O mercado castrexo de Boiro pechou as súas portas cun gran número de visitantes. O Goberno impulsará esta iniciativa co apoio do comercio e hostalería local para o ano que ven. Boiro viviu esta fin de semana un novo salto no tempo. O mercado castrexo tomou o protagonismo cunha nova edición que foi todo un éxito. Así o confirmou a concelleira de Cultura e Turismo da localidade, María Outeiral. É moi atractiva para a xente e participa moito a xente na feira, visítanos moitísima xente dende o seu inicio. A pesar das altas temperaturas que tiñamos o venres, a partir das 8 da tarde o noso concello estaba cheo de visitantes, de turistas e como temos actividades, ten gastronomía, ten actividade cultural, a verdad que é un conxunto no que a xente lle gusta participar e lle gusta visitar. No día de onte quero decir que foi asombroso, porque a verdad que o tempo da playa non acompañou e entonces a xente estuvo disfrutando durante todo o día da feira castrexa. Intercambiou impresións coa xente dos postos que acudiron a esta edición, constatando que foi unha fin de semana moi positiva. Este ano ampliáronse moitísimos máis puestos na zona de abaixo porque víamos que se nos estaba quedando corta e a verdad que foi un éxito rotundo. Xa digo, os puestos de gastronomía impresionante, con colas enormes, o do kebab non daba feito, o das crepes igual, porque, bueno, a xente ao pasear, entra o apetito. E eu creo que, ademais, é un conxunto que para a economía boirense é principal, porque o tema da hostelería, evidentemente, favorable a este evento. E o comercio comeza a sumarse pouco a pouco. O Outeiral afirma que se busca consolidar esta feira castrexa no calendario e para iso quérense a colaboración de todos os establecementos do municipio. Que estén integrados e queremos conseguir eso. Este ano pedimoslle participación ao AVE tamén en colaboración para que, que animara os seus socios a que participaran de alguna maneira en esta festa e é o que vamos a apostar porque o comercio e a hostelería de Boiro participe de alguna maneira involucrándose, ven decorando o que son as tiendas ou incluso na vestimenta deses días que sea típica da feira castrexa. Foi unha fin de semana con numerosas propostas non só no propio concello, senón tamén na comarca, polo que destaca a boa acollida que tivo o mercado castrexo. Eu creo que había centos e centos e centos de persoas pasearon onte polo noso concello e pola feira castrexa. Durante anos se leva facendo e ademais que é unha feira que se vai moldeando ao que vai pedindo un pouco aos usuarios e aos visitantes, non? Antes había moitísima máis comida, agora hai un pouco menos, hai artesanía, os artesanos de Galicia tamén participan. Vai un pouco modulando ao que piden os usuarios ou que de cada ano che van contando na calle, pero creo que tamén é importante a participación cultural que vai apostando e de cara ao ano que ven. Onde haberá novas iniciativas que se foron recollendo ao longo desta edición do Mercado Castrexo de Boiro.